nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a paixón de Xesu Cristo crucificado estea sempre gravada nos vosos corazóns e que a ledicia de Cristo resucitado estea sempre con todos vos. E contigo, amén. Irmáns na fé e na esperanza, benvidos a este fogar onde Cristo quere compartir connosco o calor da súa presencia. Estamos a gosto, pois temos en común algo moi importante, a fé en Xesucristo resucitado. El vive e quere que nos vivamos, non de calquer maneira, senón abrindo camiños de amor e convivencia. Buscamos e invocamos o Señor, queremos camiñar con Él. Veleiquí a razón desta Eucaristía, que quere ser festa, encontro e compromiso. Irmáns, para celebrarmos dignamente os santos misterios, recoñezamos que somos pecadores. Señor, ten misericordia de nós. Nos temos pecado contra ti. Móstranos, Señor, a túa piedade. Danos a túa salvación. Deus omnipotente, teña piedade de nós. Nos conceda o perdón dos nosos pecados e nos leve a vida eterna. Gloria a Deus no ceo e paz ao seu povo na terra. Noso Señor Deus, Rei do ceo, Deus Pai Todopoderoso, louvámoste, bendecímoste, adorámoste, glorificámoste, dámosche gracias por a túa imensa gloria, Señor Fillo Único Xesucristo. Señor Deus, Pai de Deus, Filho do Pai, ti que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Ti que quita o pecado do mundo, escoita a nosa oración. Ti que estás á dereita do Pai, ten piedade de nós, porque ti é o único Santo, ti o único Señor, ti o único Altísimo Jesucristo, o Espírito Santo na gloria de Deus Pai. Amén. Preguemos. Deus, noso Pai, ti fixeches consistir a plenitude da lei no amor a ti e ao próximo. Fai que cumpramos os teus mandamentos e así poidamos chegar á vida eterna. Pedimos-cho polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que vive contigo e reina por séculos de séculos. Amén. Amén. Quen busca, encontra. Deus non é un ser lonxano que se escapa e deixa nos ollos. Deus faise presente a aquel que o busca sinceramente. Lectura do profeta Isaías. Buscade o Señor mentras tedes tempo, invocade-o mentras está perto de vós. Que o malvado deixe o seu camiño, que o criminal fuxa do seu maligno matinar. Volvan todos ao encontro do Señor, pois el é piedoso e está sempre disposto para o perdón. O Señor é digno de dinos a todos. As miñas matinacións non son as vosas, e os vosos camiños tampouco son os meus. Moito máis do que dista o ceo da terra, distan os meus camiños dos vosos camiños. Palabra de Deus. Louvamos ao Señor. Todos somos importantes, pois todos facemos falta. Os novos, os vellos, os inválidos, etc. A persoa mídese polo seu corazón e súa capacidade de amar. Carta de San Paulo aos cristiáns de Filipos.
Irmáns, Cristo ten que ser glorificado no meu corpo. Ben pola miña vida, ben pola miña morte. Para min, o vivir é Cristo. É morrer unha ganancia. Pero non sei que escoller cando empezo a pensar se a miña vida neste mundo pode valer para algo bo. Encóntrome sen saber que escoller. Por unha banda, quero morrer para encontrarme con Cristo. E por outra, tamén me gostaría quedar máis tempo neste mundo, pois vexo que vos fago falta. De todos os xeitos, o que eu quero é que levedes unha vida cristiana digna de Cristo. Palabra de Deus. O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evangelio según San Mateo. Daquela, dixo Xesús esta comparanza. O reino dos céos é semellante a un amo que, ao romper o día, foi buscar xornaleiros para a súa viña. Axustounos nun denario por día e mandounos a traballar a viña. Saindo tamén a media mañán, albiscou a outros que estaban na praza sin facer nada e díxolles: «Ide vos tamén a miña viña, que vos hei dar o que sea xusto». E fóranse tamén a traballar. Saindo outra vez ao mediodía, dixo igual. Xa pola tardiña, encontrou a outros sin saber que facer e díxolles: «Por que estades folgando todo o día?». Eles dixeron: «Porque ninguén nos contratou». Invitounos tamén a eles, dicindo: «Ide tamén vos a traballar na miña viña». Cando se fixo de noite, o amo da viña chamou o administrador, dicindolle: «Manda polos xornaleiros e págalles o xornal, empezando polos últimos e rematando polos primeiros». Ao viren cobrar os da última hora, recibiron cada un o seu denario. Viñeron despois os primeiros, coidando que habían de cobrar máis, pero non recibiron máis ca un denario, que era o precio estipulado. Nesto, empezaron a refungar contra o amo, dicindo: «Estes que foron os últimos, traballaron só unha hora. Ti, en troques, tratáchelos igual que a nós, que aguantamos o peso do día e do calor». El respondeulle a un deles: «Compañeiro, non che fago ningunha injusticia. Non quedaramos apalabrado un denario? Colle o que é teu e vaite. Eu quero lle dar a este igual que a ti. Ou é que non podo dispoñer do meu como quero? Ou queres ser ti ruín porque eu queira ser bo?». Así, rematou dicindo Xesús, os últimos serán primeiros e os primeiros serán últimos, pois, aunque son moitos os chamados, poucos son os escolleitos. Palabra de Deus. Louvamos te, Señor. Cando unha persoa, ademais de xusta, é boa, decimos que é un ser xeneroso, un ser espléndido, de gran corazón. Non se contenta con practicar a xustiza, con darlle a cada quen o seu, senón que vai máis alá, pon a funcionar o seu corazón e enche de amor a súa palabra, os seus xestos, toda a súa actividade. Esta parábola do Evangelio que vimos de escoitar fálanos dun propietario que paga a cada xornaleiro o xornal xusto. Non todos os obreiros traballaron as mesmas horas, pero este amo quere ser bo e xeneroso e paga a todos por igual, aínda aqueles que chegar tarde. Quen pode prohibirlle a un practicar a bondade unha vez salvada a xustiza?
O amor empeza ali onde a xustiza está cumprida. Por exemplo, un empresario pode ser xusto cos seus obreiros polo simple feito de pagarlles o xornal establecido. Cumpleu simplemente coa súa obriga, pero pode non terlles cariño e amor. Limítase simplemente a practicar a xustiza. Pero se este empresario aprecia, quere os seus obreiros, non se contenta con ser estrictamente xusto, sino que terá con eles unhos detalles, máis ou menos valiosos, según seixa o aprecio que lles teña. Aquí actúa o amor. A xustiza, neste caso, síntese desbordada pola bondade deste home. Neste asunto, cómpre recordar algo moi importante. Non podemos afirmar que somos bons e generosos e religiosos e cristiáns se antes non cumplimos cos deberes de xustiza. Poñamos o caso dun señor que ten empleados ou empleadas na súa casa. Non cumple debidamente con eles. Non lles paga o soldo xusto e marcado pola lei. Sin embargo, este señor fai grandes donativos a obras benéficas ou outras institucións. Non é que isto estea mal en sí, pero para que sea xusto e moral, ten antes que cumplir cos deberes de xustiza cos seus empleados. En caso contrario, non é nin bon nin xeneroso, porque non é un home xusto. Non hai bondade onde non hai xustiza. Seguindo co tema, a veces oise falar por aí que Deus non é tan bo e tan xusto como se predica. Por decir, dinse moitas cousas. O que importa é que respondan á verdade, non a unha maneira moi particular de pensar. E non somos verdadeiros nin respetuosos cando nos poñemos a xulgar ao mesmo Deus, que é o santo, o xusto. Ata onde chega o noso orgullo, a nosa cara dura, para decirlle ao mesmo Deus que é o que ten que facer ou como deber actuar. Ese é, e foi sempre, o gran pecado do ser humano. Querer mandar, sobornar, manipular o mesmo Deus omnipotente. Cóstanos admitir que Deus seja misericordioso e espléndido con aqueles a quen nós lles negamos o amor. Resúltanos molesto que Deus reparta bondades entre aqueles que nós temos mal clasificados na nosa lista particular. E queixámonos de que Deus non siga os nosos raquíticos problemas. Parécenos mal que Deus non se aveña á nosa maneira de pensar e actuar. En definitiva, queremos que Deus, fonte de amor e de perdón universais, sexe ruín con certas persoas, parcial e intransixente como a nós, estreito de corazón como a nós, cando el ben claro e saudito, os meus camiños non son os vosos camiños. Ao principio desta Eucaristía, pedíamos perdón e misericordia para todos nós. Pois ben, renovemos agora esa petición de perdón para ese gran pecado noso de soberbia que consiste en querer atar as mans ao mesmo Deus, en poñerlle a trancos o seu amor universal, tentar reducir a nosa pequena estatura a grandeza e a inmensidade do Creador de todos. Deixemos que Deus siga sendo o Deus xusto e santo por enriba das nosas pequeneces humanas, que espalle reas o seu amor a todos os seres humanos. Alegrémonos de que polo menos el siga mantendo as portas abertas para todos aqueles que na mañán ou na tardiña da súa vida decidan acollerse á súa salvación universal. Deixemos que Deus siga sendo o Pai de todos. E agora, irmáns, respondemos
a esta palabra de Deus, coa profesión da nosa fé cristiá, exposta no credo dos apóstolos. Creo en Deus, Pai Todopoderoso, Creador do ceo máis da terra. Creo en Xesucristo, o seu único Fillo, noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo, e naceu da Virxe María, padeceu no tempo de Poncio Pilato, foi crucificado, morto e sepultado, descendeu aos infernos, o terceiro día resucitou entre os mortos, subeu ao ceo, nos santos, no perdón dos pecados, na resurrección dos mortos, en a vida eterna. Amén. E agora, preguemos a Deus o noso Pai, que escoite as oracións que lle presentamos por medio de Xesucristo, o seu Fillo. Vivimos nun mundo de guerras e divisións. Para que todos os cristiáns sexamos constructores de paz e unidade, preguemos yo, Señor. Escoítanos, Señor. Hai moitos nenos orfos e abandonados. Para que as familias, máis os organismos públicos, sexan máis responsables neste gran problema dos nosos días, preguemos yo, ao Señor. Escoítanos, Señor. Abondan os xovens desorientados e sen futuro. Para que a Igrexa Galega se abra e se comprometa máis co mundo xuvenil, aportándolle motivos de esperanza, preguemos yo, Señor. Escoítanos, Señor. Fanfallas, sacerdotes santos na nosa Igrexa, para que todos os sacerdotes se convirtan a Cristo e actúen sempre movidos polo Espírito, preguemos yo, Señor. Escoítanos, Señor. Esta Eucaristía non remata aquí. Para que sintamos a necesidade de vivir, de ser pregoeiros da nosa fé entre aqueles que comparten a nosa vida, preguémoslle ao Señor. Escoítanos, Señor. Os nosos vellos son merecentes de máis respeto e consideración, para que seibamos ser agradecidos e considerados con aqueles que tanto traballaron e fixeron posible o noso presente, preguémoslle ao Señor. Escoítanos, Señor. Escoita, Deus de bondade, as pregarias que che facemos por mediación do teu Fillo Xesucristo, que vive contigo por sempre, eternamente. Amén. Bendecimos-te, Señor Deus do Universo, da Tua bondade recibimos este pan que é froito da terra e do traballo dos homens. Presentamos. Bendecimos-te, Señor Deus do Universo, da Tua bondade recibimos este viño que é froito da vida e do traballo dos homens. Pregade, irmáns, para que este sacrificio meu e vosso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. Señor, acolle con bondade as ofrendas do teu povo. Fai que na celebración dos sacramentos obteñamos o que profesamos na fé. Por Xesucristo noso Señor. Amén. O Señor estea convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. É digna de verdadeiramente é digna de xustía e a noso deber é salvación. Darche gracias sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. En ti vivimos, movémonos e existimos. No noso camiñar pola terra, experimentamos cada día as probas do teu amor. E temos xa a garantía da vida eterna, porque nos deches como primicia o Espírito Santo. Él resucitou a Xesús de entre os mortos
e danos la esperanza segura de que tamén se cumplirá en nós o misterio pascual que celebramos. Por iso, Señor, che damos gracias, proclamamos cos anxos o teu poder e glorificámoste dicindo: Santo, santo, santo es ti, Señor, Deus do universo. Enche o céu e a terra coa tua gloria. O santo céu. Bendito poder, Señor, o santo céu. Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu espírito e por el santifica estes dons para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan e deu gracias, partiu na deulle aos seus discípulos, dicindo: Tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vós. Dun xeito semellante colleu o cáliz e dándoche as gracias pasou aos seus discípulos dicindo: Tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por todos os homes para o perdón dos pecados. Facede isto en lembranza miña. Velaquí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu fillo, ofrecemos-che o pan de vida e o cáliz da salvación. Damos-che gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presencia e de servirte. Pedimos-che humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa estendida por toda a terra. Faina perfecta no amor, xunto con noso Papa Xoán Paulo, cos nosos bispos e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presencia. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe nai de Deus, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade. Que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el e en el, a ti Deus Pai Omnipotente, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda gloria por sempre eternamente. Amén. E agora, unidos na nosa oración, a todos os cristiáns, a todos os crentes en Xesús, dispoñémonos a decir: Noso Pai que estás no céu, santificado seja o teu nome. Veña o teu reino e fagas a tua vontade aquí na terra como no céu. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nos a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas defende-nos. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: Deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mires os nosos pecados, senón a fé da túa Igrexa, e dígnate darlle a paz e a unión de acordo coa túa vontade.
Pedímoselo a ti que vives y reinas por siempre, eternamente. Amén. Apado Señor, sea siempre con vosco. En un abrazo universal, desechámonos a paz a todos. Año de Deus, que quita lo pecado del mundo, ten piedad de nos. Año de Deus, que quita lo pecado del mundo, ten piedad de nos. Año de Deus, que quita lo pecado del mundo. Este es Jesucristo, o nuestro Salvador. Felices todos aquellos que se sienten invitados por él. Señor, eu non son merecente de que entre no meu fogar, mas unha palabra tua abonda para salvar. Gracias, Señor, porque nos acompañas no noso camiñar. Gracias porque estás presente en cada home que ten esperanza e traballa por arrincar o mal deste mundo. Gracias, Señor, por todos os xóvenes que se arriscan por ti e responden a túa invitación a seguirte. Gracias por esta xuntanza de fe que acabamos de compartir. Preguemos. Señor, ti alimentas-nos cos teus sacramentos. Sosténnos sempre coa túa axuda bondadosa para que se faga realidade na nosa vida a salvación que celebramos nestes misterios. Pedímos-cho a ti que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que o Señor sexa sempre convosco. Tamén. Bendiga vos Deus, Pai Omnipotente, Pai, Filho e Espírito Santo. Amén. Podedes irvos en paz e que o Señor vos acompañe. Cantemos todos de niños cantores.
Domingo de Catoira. Será, por supuesto, con música propia que se acomeza. Bienvenidos todos. Música propia na Televisión de Galicia contará hoxe ca presencia da banda de gaitas de Cea, a coral polifónica Raíces de Catoira e a banda de música desta mesma localidade de Pontevedresa. Pois ata Catoira, que hoxe trae o programa dúas das súas formacións musicais, achegámonos en primeiro lugar. Na provincia de Pontevedra, onde o río Ulla se confunde coa ría de Arousa, esténdese o concello de Catoira. Un concello cun rico pasado histórico que soubo gardar ao longo dos tempos as súas tradicións. A súa situación xeográfica e estratégica fixo que cumprise un papel primordial como primeiro baluarte na defensa das terras de Santiago fronte a diversos invasores. Primeiro os romanos, logo os vikingos e xa no século XVIII os ingleses. Catoira conserva no cume do Monte Mesón os catro únicos muíños de vento que se coñecen en Galicia. A súa orixe data do século pasado, cando eran usados na época de verán, cando os tracionais de auga non podían funcionar pola baixada do nivel das augas nos ríos. A romaría vikinga, que se celebra no primeiro domingo de agosto, é o principal acontecemento que ten lugar na vila. Leva acadando dende hai tempo sona internacional e representa unha das máis singulares romarías de Galicia. Xa temos ubicada a Catoira, agora imos escoitar a súa banda, a banda municipal da Escola de Música, na súa primeira intervención para o certame. Van a interpretar Rapsodia Galega, de Enrique García Rey. Thank you.
era a primeira intervención para o certamen da banda da Escola Municipal de Catoira. E agora imos falar dunha liga que cada ano, dende hai cinco, move a centos e centos de gaiteiros galegos. Antón Castro Orqueixo, como estás? Muy buenas. Antón é organizador desta liga, un dos organizadores. E a mí, en principio, Antón, o da liga soame un pouco a deportes. ¿Organizas a liga como un campeonato deportivo? Pues a Liga Galega de Bandas de Gaitas é unha cousa moi similar ao que pues, a liga de fútbol profesional. Consta tamén de tres categorías. Digamos que a primeira categoría pues, é unha categoría un pouco de honor. Digamos que é a máis importante, segunda e terceira categoría. Bueno, digamos que na primeira categoría pode haber uns 10 ou 12 bandas, sobre 15 na segunda e 20 ou 26 na terceira categoría. Ainda non facedes quiniela, supoño. De momento non facemos quiniela. O caso é que a Liga despois remata nun gran campeonato no que participan gaiteiros xa de todos os centros galegos do mundo, non? Exactamente, a Liga Galega centrase no territorio nacional galego. Despois temos un campeonato nacional celebrado en Manzaneda, onde confluyen pues, todos os grupos de todas as partes do mundo, de centro galego de todas as partes do mundo, Alemania, Barcelona, Asturias. Ese campeonato mundial, podemos decir así, os dous últimos anos pues, ganou-no a banda de gaitas de CEA que hoxe nos acompaña. Fátima, que ten a túa banda para que revalide título con tanta facilidade? Pois nada de especial. Solo que traballamos durante todo o ano. Traballades moito durante todo o ano. Bueno, bastante. E que é o que motiva a esta liga, ademais que me imagino esa superación, como ti dís, de traballar todo o ano? Pois que nos gusta moito, non? Tira moito. Entre todos, tamén temos unha banda de pequenos tamén. Entre todos axudámonos un pouco. Que é o que pasa en Manzaneda eses días? Porque imagino que ademais haberá un forte contacto humano, que coñeceredes a xente, pois eso, de outros países, a gaiteiros que están facendo outro tipo de música. Contanos un poquinho como se vive en Manzaneda. Pois, bueno, ano pasado non, pero este ano que volvemos a gañalo, pois xa quedámonos ali a noite anterior. Había grupos tamén, bueno, bandas de gaitas de Pontevedra, Vigo, tamén que se quedaban ali. Eu que sei, coñeces moita xente e intentas pois facer todo o que podes para gañar, non? Fanse amistades desas que despois pois, perdura moito tempo, que un escribe, se chamase sí, por teléfono. Sí. Como nace a Liga, Antón? Digamos que a Liga Galega é un pouco necesaria porque haber tanto número de bandas de gaitas fixo necesario facer un pequeno concurso. Digamos que empezou así, como un pequeno concurso, todas as bandas de gaitas, que foi evolucionando, facéndose necesario facer pues, categorías, entonces foi evolucionando así un pouco como un concurso, chegando a ser un campeonato, facéndose como unha liga galega de bandas de gaitas, onde se poden comprender pues, cerca de 60 bandas de gaitas. Este tipo de competicións noutros países é máis frecuente, en outros países pois, que tamén teñen a gaita casa que como instrumento. Sí, é unha cosa similar, podemos decir, dentro do mundo da gaita. E, por certo, Fátima, ti formas parte dunha familia de músicos. Teño entendido que o teu irmão é músico, pero que hai antecedentes que tedes a vos por aí contando. Sí, bueno, o meu avó tocaba caixa na banda de CEA, e os irmáns de meu avó tamén estudiaron solfeo, e algún tocou clarinete, e bueno, menos de aí. Imagino, pois, que ese ambiente familiar influiría che a hora de comezar a estudiar música, non? Sí, bueno, sempre nos gustou, non? O primeiro que empezou foi o meu irmão maior e pouco a pouco fomos metendo todos, pero a meu avó gustáballe moito que tocaran os netos e tal. Ti acordas ese avó cando eras unha meniña e ca caixa e dicindolle aos netos, veña, hai que facer música. Sí, todavía teño a caixa. Sí, todavía tes a caixa. Como ves o teu futuro no mundo da música? Deste seguindo? Pois, eu que sei, penso seguir, non penso deixalo. Penso seguir e cada vez, pois, podendo ser mellores, non? Mellor do que somos hoxendía. E incluso, o mellor chegar a dar clases, non sei, o mellor. Chegar tamén a ser profesora de gaita. Vale. Antonio, o futuro da Liga? Porque se isto crece, somente se moure se sodes moitísimos gaiteiros, 8.000 gaiteiros... Sí, máis ou menos. Sí. Pois eu vexo un futuro esperanzador, porque digamos que o campeonato empezou de nada e hoxe pois, comprende moita xente que dentro do que é o esquema das bandas de gaitas, a parte do que é o esquema tradicional, temos que ter en conta que é un esquema, digamos, máis moderno que o propio tradicional,
Entonces, unha cosa que está creándose actualmente. Entonces, é unha cosa que lle vexo bastante futuro. Pois, nada, moitas gracias por vir a contarnos dese campeonato. Se facedes a quiniela, avisádenos para telo en conta. E Fátima, ti imagino que gustaste vivir no teu povo. Inspírate tamén a hora de tocar a gaita. Sea. Sí, bueno, porque casi todos os a xuventude da os que temos a mesma idade e tal, pois estamos na banda. E un xeito tamén de relacionarse. Sí, o día que non hai ensaio xa non sabes que facer. Non sabe que facer. Sí. Pois nos coñecemos de CEA pois como case que todo o mundo, o bopán que facedes e o mosteiro que tedes tamén alá en CEA. Imos a chegarnos a CEA, pero imos coñecer algo que o mellor a xente que non é dali non coñece tanto, que o que o propio pobo, o que son as rúas de CEA. O CEA está situado na provincia de Ourense, prácticamente no centro xeográfico de Galicia. Limita coas provincias de Lugo e Pontevedra. A extensión aproximada do concello é de 93 km². A economía do concello CEA basase primordialmente no que é a agricultura e a gandería. CEA é un concello orográficamente moi sinuoso, sobre todo a parte norte, onde está ubicado o mosteiro de Oseira, aí esta zona é principalmente gandeira. A parte sur se dedica máis á agricultura, pero sobre todo a riqueza de CEA e sobre todo do pobo de CEA, que dito sea de paso ten sobre 800 habitantes, é a do pan de CEA. O pan de CEA, como todos saben, é famoso non só na provincia de Ourense, sino en Galicia e parte de España. Celebramos a festa do pan de CEA fai poucas datas, o segundo domingo deste mes de xulio. Entonces, bueno, pois dedicámonos, hai sobre 30 panadeiros que se dedican á elaboración deste famoso pan. A historia do concello de CEA está vinculada íntimamente ao mosteiro de Oseira, un dos monumentos de maior grandiosidade artística de toda Galicia. Foi fundado no século XII pola Orde de San Bieito. Destaca no seu exterior a fachada do século XVII e no interior o claustro dos medallóns, a sala capitular do século XV, a prácida e tranquila hospedería e a biblioteca do século XVII. E despois de coñecelo o pobo de CEA, imos escoitar a súa banda de gaitas na súa primeira intervención para o certamen. Van a interpretar 5 temas populares. Thank you.
música propia coñeceremos a transformación que sofren os músicos e cantantes da coral e a banda de Catoira que por uns días ao ano transformanse en vikingos. Será despois da publicidade. Aspereza, sequedad, arrugas, flacidez, descolgamiento. Liposomía anti-envejecimiento corrige todas las manifestaciones de la edad en la piel. Liposomía anti-envejecimiento es más que una crema antiarrugas. Un producto de Lotalia, en farmacias. En Freud nos esforzamos para que todo lo que introduzcas en el carro sea de máxima calidad. Arroz Daxa de 1 kilo, 139 pesetas. Vino Rioja Froy, señorío de Mendizábal, 249. Piña del Monte, kilo, 169. Pimientos del Piquillo, Harcha Fiesta, 159 pesetas. Y no lo olvides, en Freud siempre estamos al servicio del ama de casa. Esta película fue seleccionada por Vosteves no concurso Dirixa o noso cinema de verán y viaxe o Caribe, coa colaboración de Supermercados Claudio. Ás 2:00 desta noite, o general Jack Leslie rodeará a liña de Casino, que está en punto morto, e situará un corpo de exército na praia de... ¡Ansio! Robert Mitchum, un cronista de guerra. Onde vai escribir cando empece o combate? Con Bosco en primeira liña, amigos. Peter Falk, un mercenario no exército. ¡Padre! ¡Padre! Uniu o so destino nunha das máis cruentas páxinas da historia. A guerra é parte de ti. Pertences a ela, e cando esta remate has a tomar outra. Eu espero estar contigo. O desembarco aliado en Anxio. Os cabezas cadradas deixaron isto bonito. Xa estaba así, Roma. ¿Roma? A batalla de Anxio. Este domingo no ciclo da Segunda Guerra Mundial aquí, na Televisión de Galicia. Siento como se chega. Calquera momento. Nos escribís cancións de antes dinosaurios, planetas sonoros, rock, music and roll, fusión, eléctrico e acústico. ¡Flip, flip, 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 María! Todas las músicas, todos los sons, Quentes Ríos, Neil Young, Sinistro Total, Gilberto Gil, Oeste, Cipri Lomen, Lemon Heads, Tamarabunta, Mocín, Raimundo Pocanegra, One Heads para ti. ¡Flip, flip, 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 María! Todos los miércoles, después de medianoite, a tua música o teu programa, Clip Manía. O Espello, sorprendente animación galega con toda la influencia dos contos clásicos. Rambling Rose, un videoclip pop feito en Galicia. Tempus Fugit, unha reflexión arredor do tempo. Unha venta aberta á nova imaxe galega. Este mércores pola noite aquí, na Televisión de Galicia. Música propia continuamos na Televisión de Galicia. Recordo, oyes que están con nós asistindo o primeiro certamen de bandas populares, grupos corais e grupos e bandas de gaitas. Recordo, oyes tamén que vostedes poden formar parte do xurado enviando unha tarxeta, como a que están vendo agora na pantalla, á Dirección Xeral de Cultura, Santiago de Compostela. Esta tarxeta atoparán vostedes en todos os quioscos e librerías de Galicia. Ademais, recordo, oyes tamén que poden vostedes acceder a un gran sorteo de regalos enviando esta tarxeta. E agora, quero que coñezan conmigo a unha muller, Mercedes Arriaga, unha muller que ama profundamente a súa terra, Catoira. Ao pé das Torres Augustas cantei cando era unha nena. Agora que sei de amores, choro de mágoas e pena. Nas folliñas dos loureiros quedoume aquí prendido, nos teus ollos o mirar, e no vento o meu suspiro. Do meu corazón as penas ven alumarme a lúa, e a brétema fría do río envolve a miña tristura. Cantar a terra de Catoira é a paixón de Mercedes Arriaga,
e faino cos seus sentidos versos e a súa participación no coro Raíces, que ambas son formas de manifestar profundo cariño pola terra que viu nacer. De pequena na escola recitaba, cando éramos as flores no mes de maio a virxe, eu discurría os versos, e gustábame, empecéi a ler a Rosalía, e caeume na alma. Entonces, daí empecéi a facer uns pinitos, nada máis, uns pinitos. Vin que me gustaba e seguín cubrindo papeles, non fago máis que cubrir papeles. Daí, pois, hasta hoxe que teño un bom morico deles. A coral naceu da ilusión de uns poucos vellos que sabían que lle gustaba cantar. A esas personas gustaba lle cantar. Xuntámonos, fomos a un concurso, un pequeno concurso que había aquí en Cantoira, de tal maneira que quedamos os primeiros. Empezamos a ilusionarnos máis, cada vez máis, e dixo, bueno, pois hai que tomar medidas para isto, hai que buscar un director e levar avante un coro. A banda naceu dos rapaces fillos das mulleres e homes que iban ao coro. Entón, animaron os rapaces para que empezaran a estudiar música, estudiaron música, de feito, o director tamén o portou a coral, porque o director da música, o director da banda, estuvo con nós un tempo, despois acumulábase o traballo entre outras bandas, entre o traballo dele acumulábase e tuvo que deixarnos. E creou a banda, en Catoira. Sentín cravar no meu peito aquelas miradas túas, sentín ferir a alma cheiña de amarguras. Ó pé das torres xurabas, que só amor para min tiñas, dos teus desdéns o refrexo anobrou-me a miña vista. Tirei unha folliña seca, me foi seguindo na agua, muchiña que dei ao vela, o meu corazón levaba. Vai vagando sin consolo, no vento coas negras sombras, o meu amor celestial arrolado polas ondas. Dende que tirfe fuches, morreu meu tempo, a miña vida apagouse, levou-na o vento. Ao pé das torres augustas, cantei cando era pequena. Eu dou-vos o meu consello, aquí non traiades penas. Así, en forma de verso, cántalle a vida e a súa terra, Catoira, Mercedes Arriaga. E tamén o fai cos seus compañeiros da coral Raíces. Imos coitalos agora na súa primeira intervención para o certamen. Van interpretar Cantar del alma, de Federico Monpou. Thank you.
tradicional romaría vikinga de Catoira cobrou un realce especial hai 3 anos cando unha compañía de teatro de Dinamarca engadiu o espectáculo do desembarco á realización dunha obra teatral. Este ano repetiuse a obra teatral, pero xa non foron actores daneses os que a representaron, senón os propios veciños de Catoira. Entre eles, por certo, un gran número de membros da coral e da banda de música. Cada ano, os homes e mulleres de Catoira vense na obriga de alzarse en armas para defender as súas terras. Pero co paso dos anos, a violencia trocouse en manifestación artística. As loitas contra os invasores vikingos agora son só o argumento teatral da representación na que participa, dun xeito ou doutro, todo o pobo de Catoira, onde a maioría dos actores son tamén compoñentes da banda de música e do coro Raíces. Somos un grupo de amigos que estamos traballando nesta obra. Ao mesmo tempo, tamén estamos en Raíces, que é a coral de Catoira, que gramamos 2 cancións gregorianas para esta mesma obra. Estamos pasando moi ben. Os vikingos tamén nos... hai vikingos que tamén están na banda municipal, na mesma obra. E ao mesmo tempo, pois, facemos esta obra con un gran interés e un gran cariño. Xuntade os prisioneiros e atendede os feridos. Agora será conveniente proseguir coas nosas correrías. Non creo que pague xa moita resistencia. Somos unhas aficionadas ao teatro. Estamos aquí porque nos gusta, bueno, porque é isto moi interesante para a nosa vida de Catoira. Pero, aparte, estamos metidos tamén na banda e no coro. Por exemplo, eu toco a flauta traveseira na banda e máis canto no coro. Cristina, pois, canta no coro e Ángeles toca o clarinete na banda. O sea que somos os tres moi... estamos metidos así en rollos. Entón, isto, pois, é moi bonito para a nosa vida. Que sexa tan pequena que haya unha cousa tan interesante. ¡Cobarde! Atrevedes-vos con mulleres que non se poden defender. Este é todo o voso valor. Dades-me noxo. Mulleres, sodes profesores. E non vos pagades as grandes damas. Sodes o noso botín e a nosa recompensa. Dade un bico, bombeña. Lurpia! Vos te ensinareu como se trata unha furcia como a ti. Xa monta las ovallos. Comportadevos como un home, non como un bárbaro. Deixadeas en paz. Edic, non te metas onde non te chaman. Te pagan o santurrón. Somos vikingos, non monxes. Díxenche que as deixases. Desde logo que non somos monxes, pero si persoas máis ou menos civilizadas. Pero ti quen crees que é, si verde? Depende de ti primeiro se podes. E logo veremos se ainda che queda valor para defenderla a ela. Don César Lombera, como está? Hola, buenas tardes. Así que vostede é o responsable de que durante unha época do ano a coral e a banda de Catoira quédense prácticamente sen músicos e sen cantantes, non? Bueno, este ano especialmente, pero sí, este ano con as representacións vikingas de a obra de Sisnando II, pues sí, sustrase membros da coral e de a banda de música para participar na producción e na montaxe de Sisnando II. Pero seguro que os directores, tanto da coral como da banda, non lles parece moi mal cando ven despois os seus músicos e os seus cantantes convertidos en actores, non? Bueno, o certo é que o director da coral colaborou bastante, posto que hai unha serie de pezas antigas que el nos asesorou e dirixiu a coral na grabación das voces. E, en principio, o director da banda, pois, bueno, parecíalle que lle quitaba, pero bueno, veu e felicitoume por o traballo que facían os seus músicos a nivel de actoral. Vamos, que están todos a unha, alá en Catoira, non só para loitar contra a invasión vikinga, senón tamén para loitar pola cultura, non? Sí, Catoira, se algo ten de especial ou de específico, é eso de que a xente é unida, non ten problemas e que todo o mundo está, de alguna maneira, disposto a colaborar
en calquera historia que teña relación con a romería de Quinga. Falaremos deses músicos e deses cantantes que se convirten unha vez o ano en actores, pero se lle parece, imos coitar agora a segunda actuación para o certamen da banda da Escola de Música Municipal de Catoira. Será un placer. Van a interpretar Segunda Suite en Fa de Gustav Holst. Thank you.
xa o coñecemos, a vostede como responsable desa fuxida masiva que fan os músicos e os cantantes da coral e da banda de Catoira unha vez o ano para converterse en vikingos. Pero vostede é un hombre vinculado dende sempre ao teatro, é director teatral, é autor teatral, foi actor tamén no seu día e andivo moito en zancos, me decía. Sí, sí, pero bueno, isto xa de tempo pasado, hasta que era máis ou menos novo. Durante moito tempo anduve en zancos e representei algúns persoaxes interesantes como a Meiga Sasara, que tiña moita masia, ou o mismísimo Apóstolo Santiago, que foi durante moitos anos o artífice de un espectáculo que se chamaba Santiago Matamouros, en tempos máis ou menos conflictivos, onde todavía era difícil manifestarse en Santiago, e aquilo parecía unha manifestación un pouco esotérica e fora de lugar. E o teatro de rúa e o parateatro, andivo vostede tamén fora, en Barcelona, tivo relación con Jaume Sisa e con os comedians, estará vostede pois realmente a gusto en Catoira facendo este tipo de teatro fora, non? Sí, normalmente a miña formación é eso, como ti ben dís, en Cataluña, a través do Instituto de Teatro inicialmente, pero logo xa na rúa, con xente que facía teatro de rúa, especialmente con comedians e con moitos grupos que surdiron nos anos 70 en Cataluña. Colaborei con Jaume Sisa en algún espectáculo e fixen a miña formación fundamentalmente ali. A toparme hoxe en Catoira con esas circunstancias que viñan xa dadas como era a romería vikinga e o representar unha historia entre vikingos e defensores de Compostela e de Catoira, pois, bueno, foi encontrarme con algo que para o que quizá estaba predeterminado, non o sei, pero bueno, creo que sí, de alguna maneira. Non hai casualidades. Non, creo que todo está escrito de algún xeito. A romaría vikinga ten xa uns 35 anos, creo que son, sí, de historia, era... pero o seu auxe maior, pois, o ten precisamente hai 3 anos cando chegan os actores daneses a Catoira para facer a invasión de verdade, case, non? Sí, non. Eu conocí a historia dos daneses hai tempo, costume, tempo tamén, pois, bueno, convencer a determinada xente de que existía isto, de que en Catoira era posible. Eu sabía que era necesario que se vira para creer, é un pouco como Santo Tomás, que hai que tocar para creer. Entón, bueno, pois, foi un proceso lento, pero hasta conseguimos no 93, que era o ano Xacobeo, a través da Dirección Xeral do Camiño de Santiago do Xacobeo, traer os daneses a Catoira a representar as súas historias aquí. E realmente foi belo e creelo, e entón a partir de aí é posible que hoxe en Catoira se fagan as representacións que se fagan. En ese momento, ademais, o pobo de Catoira comeza a volcarse aínda moitísimo máis na romaría, non? Sí, foi un proceso escalonado, donde o primeiro ano participaron uns pouquiños catoirenses na representación dos daneses, o segundo ano xa foi unha coproducción donde gran parte dos catoirenses participaron na montaxe dos daneses, e este ano xa definitivamente unha montaxe de Catoira donde participou algún danés, o sea que temos conquerido en un proceso indudablemente necesario, porque era preciso que os de Catoira viran para irse adaptando a que pode ser o feito de representar, e hoxe é unha realidade que os de Catoira representan mellor que os daneses, se podría dizer. En ese tempo, ademais, vostede dirixe tamén o proxecto de reconstrucción da nave vikinga que agora utilizan no espectáculo. Unha nave que, por certo, teño entendido, quere surcar outros mares cos da ría de Catoira, non? Sí. A nave de Catoira é unha reproducción fiel e exacta de un barco do século IX danés que está no Museo dos Barcos Vikingos de Roskilde, e que gracias ao museo nos conseguimos alguna documentación dos asentamentos arqueolóxicos. Antiguamente a romería vikinga era unha festa onde participaba un barco areeiro, que era o que había ali se extraía a area, e se disfrazaba de drácar vikingo. Hoxe, pois, o drácar é auténtico e a xente, pois, ve máis verosímil a invasión do que antiguamente era. E van ir por outros mares? Ou... Sí, hai un proxecto, pero bueno, é un pouco anticipar acontecimentos, de subir o barco en camión a Dinamarca e baixar navegando con el
ata Gatoira como antiguamente o fixeron hai mil anos os daneses. Para comezarse a lá arriba ca intención de invadir Gatoira. Non podo resistirme, xa que está vostede aquí, a preguntarlle polas Marías. Temos unha reproducción exacta das Marías que dende o ano 93 están na ferradura de Santiago, dende logo, sendo todo un éxito, porque non hai día que non se fotografían as Marías con case que todos os turistas que aparecen por Santiago. Como foi o proxecto de facer estas Marías? Que vinculación tiña vostede con estas mulleres santiaguesas? Bueno, a vinculación normal de quen vivira e as conocera. Penso que quen as conoceu quedoulle unha huella profunda marcada. Eu fun un xoven que conviviu con elas no sentido de atopalas paseando cada día entre as rúas ou na Alameda, e é unha imaxe que me quedou gravada para sempre. Esa imaxe, pois, bueno, desenrolou a mí pois, un certo interese en documentarme sobre elas, buscar a documentación gráfica que houbera, a documentación escrita tamén, e, bueno, foi un proxecto que fun amasando pouco a pouco. De feito, levoume 7 anos convencer as autoridades locales para realizar o monumento. E hoxe unha realidad con éxito, como ben dís, modestia aparte sei que están funcionando, pero bueno, que tamén teño que comentar de que foi unha loita longa e planificada en todos os detalles. Pero aí están e agora ademais fotografiadas, estou convencida que por todo e en todo o mundo. César, moitísimas gracias por acompañarnos, foi moi agradable este ratiño de conversa. É seguro que vostede tamén disfruta moito escoitando a Coral Raíces, como disfrutará pois, o director da Coral cando ve os seus cantantes convertidos en actores vikingos. Gracias por acompañarnos. E imos xa pois, a escoitar a segunda actuación para certamen da Coral Raíces de Catoira. Despois da actuación da Coral Raíces de Catoira, imos adentrarnos de novo no apartado de bandas de gaitas. Imos coitar os gaiteiros de Cea, pero antes imos coñecer a tradición do seu pan. Case que todos os veciños de Cea saben facer deste humilde manxar un manxar de deuses. Tamén Iris, unha das gaiteiras que xe nos acompaña. O pan de Cea é a orixe de todo un modo de vida. É algo que forma parte da súa base cultural, dos seus costumes e tradicións, e dun xeito ou doutro, todos os veciños están vinculados á súa elaboración, como é o caso da maioría de nenos e nenas que forman parte da banda de gaitas. Eu, na xuda a miña avoa, que non é unha actividade da que fago normalmente, pero va, cando hai apuro, pues, axúdase. Entón, levantas para facer o pan, levantámonos máis ou menos a unha hora cedo, porque leva tempo, por exemplo, ás 8,
Entón, axudo a miña avó no que me diga. No que la quera que eu faga. No que lle poda axudar. Saber onde se agocha o segredo deste pan sería case como atopar o segredo do Santo Grial. Quizáis estea no trigo do país, principal materia prima na súa elaboración que perdura tradicionalmente despois de séculos, ou na alma que os homes e mulleres de Cea lle saben transmitir. E Iris, ocasionalmente panadeira como víamos, co resto dos seus compañeiros da banda de gaitas de Cea van facer agora a súa segunda intervención para o certamen Muiñeiras e Pasarrúas. Música propia imos facer agora deporte nas augas da ría de Catoira. Ben, agora mesmo non, a volta da publicidade. El avance de las telecomunicaciones ya ha superado los límites de la imaginación. Telefónica está creciendo en servicios de telefonía móvil cada día más. Gracias a Telefónica, una de las compañías con mayor proyección de futuro, ha crecido el número de servicios de redes digitales y las posibilidades del universo multimedia. Por eso, el Grupo Telefónica está creciendo alcanzando en los últimos tres años
unos beneficios netos de 289.000 millones de pesetas. Muy pronto tendrá la oportunidad excepcional de participar en el negocio de las telecomunicaciones. Telefónica. Crece el valor de la comunicación. Le presentamos una gran innovación tecnológica, el Whisper XL. Le permitirá oír con toda claridad la caída de un alfiler en un cenicero desde la otra punta de la habitación. Igual que los prismáticos acercan la visión, el Whisper XL amplifica los sonidos hasta hacerlos audibles. Perdón, ¿cómo dice? Utilice el Whisper XL y oirá como nunca. ¿Me oye ahora? Alto y claro. Desde hoy usted oirá mejor que nadie, incluso en situaciones extremas. No se pierda un vuelo por no oír la llamada. Puerta 12. Ajuste el volumen a su conveniencia y listo para oír perfectamente. No suba el volumen del televisor, suba el del Whisper XL. Encontrará productos similares por mucho más dinero, pero ninguno con tanta calidad y a este precio. Descubra hoy mismo la maravillosa experiencia de los que oyen bien. Whisper XL puede ser utilizado en ambos oídos, pesa menos de 30 gramos y viene con la pila incluida. Aproveche esta oferta para televisión y reserve hoy mismo su Whisper XL. Si no sabes programar, no sabes informática. Curso IBM de programación, para aprender a programar fácilmente. Yo hago mis propios programas. ¿Y juegos? Curso IBM de programación, con programas originales Borland. Me dieron el trabajo porque sabía programar. Curso IBM de programación, con teléfono de consulta y diploma IBM. Oferta de lanzamiento, fascículos 1 y 2 y sus programas por solo 495 pesetas. Aprende a programar tu futuro. Guerreros revolucionarios, navegantes aventureiros, rapaces valorosos, espías un pouco patosos e tarántulas asasinas. Eles son os protagonistas das nosas tardes de cine. O Luns Tarak. Un valente guerreiro vai levantar as súas xentes para loitar contra o Imperio Británico na Arabia colonial. O martes, as viaxes de Gulliver. A máis popular pasaxe vos contos das mil e unha noites lévanos o país dos liliputienses e dos xigantes das mans do doutor Lemuel Gulliver. O mércores, o avesporeiro. Un grupo de nenos sobreviventes a unha matanza vos nazis van vingar a morte vos seus pais. O xoves, vai a día teño. Jerry Lewis vai se ver mergullado nunha emocionante historia de espionaxe. O vendres, tarántulas, carga mortal. Un cargamento de café transporta varias tarántulas asasinas que sementarán o terror nunha pequena poboación. Tardes de cine. O Luns Tarak. O martes, as viaxes de Gulliver. O mércores, o avesporeiro. O xoves, vai a día teño. O vendres, tarántulas, carga mortal. Apúntate ás nosas tardes de cine. De luns a vendres aquí, na Televisión de Galicia. Comprobado que en Catoira o dinamismo social e cultural exprésase de dous xeitos ben distintos, a música e a romaría. Pero hai un terceiro piragüismo. Estou convencida que están vostedes por adivinar que moitos dos cantantes da coral e dos músicos da banda son ben piragüistas. É o caso de Manuel, trompeta na banda e monitor no clube de piragüismo de Catoira. As actividades do clube de piragüismo As Torres son xunto coas musicais e as relacionadas coa romaría vikinga as máis dinamizadoras da vida social do concello de Catoira. Pódese dicir que case non existe veciño que non teña relación cunha delas e moitos incluso participan en varias, como é o caso de Manuel, monitor de piragüismo e trompeta da banda. A trompeta. Pois fai eso como 10 anos ou así. Foi cando se iniciou aquí a Escola de Música. Ainda que a miña ambición era tocar a flauta, pero como xa había unha, pois dime o director, non, tú pa trompeta, eu pa trompeta.
E así empecé ca trompeta. E hoxendía estou super contento de haber escollido. Ca piragua exactamente igual. Era, bueno, un rapaz como moitos que no tempo de ocio que tiña no Brán, pois quería facer algo. No inverno xogaba ao fútbol e no Brán, pois, claro, como a temporada acaba, pois queres facer algo. Entón, conocín a xente que estaba aquí no club e, bueno, pues, leváronme a xunto ao entrenador e daquela tiña 17 anos, xa, xa era algo grandinho para isto. 16, 17 anos, non recordo ben. E, bueno, pois aquí estou. Está de cara ao público para dar a conocer a Catoira, é dicir, a vikinga e digamos, a nosa... A nosa maior pues, baluarte, ¿no? Pero digamos, de cara á labor social que se fai, pois en día, pues, sabemos ahora, os problemas que hai ca xuventude, ¿no? Sobre todo con a xente que está na edad da adolescencia. Pois aí, tanto a banda, a Escola de Música, como o Piragüismo está facendo unha labor incuestionable. Dicir, non é algo material que se palpe en beneficios de cartos, ¿no? Pero sí unha labor social que, bueno, espero que cos anos a xente ou os altos cargos cheguen a valorar na medida en que se merece. E da Augaterra para escoitar a última actuación para o certamen da coral Raíces de Catoira. Van interpretar Páxaro que vas voando, de Juan Antonio Moreno Fuentes.